Os aranceis estadounidenses e os posibles efectos do Brexit preocupan o sector vitivinícola, pero tamén a Xunta. A Consellería de Medio Rural vai organizar xornadas formativas nas diferentes denominacións de orixe para prestar asesoramento xurídico. A Consellería o que fixo foi poñer en marcha un asesoramento xurídico. Vimos hoxe anunciar que nas denominacións de orixe vamos a dar unhas charlas informativas sobre o tema dos aranceis e os posibles efectos do Brexit con unha consultora de reconocido prestixio, no que buscaremos, pois, na medida do posible tamén e dentro da legalidade, ver todas as posibilidades que teñen os nosos produtores. O conselleiro do Medio Rural aproveitou tamén para pedirlle ao Goberno Central cautela a hora de impoñer novas taxas a empresas tecnolóxicas dos Estados Unidos, porque dixo poden traer máis consecuencias para o sector. En Rías Baixas, entretanto, recoñecen a súa preocupación ante un horizonte incerto. Indican que a DEO valle razablemente ben, aínda que os aranceis de Trump xa se notan. Las ventas en Estados Unidos suponen alrededor de un 30% de nuestras exportaciones, lo cual quiere decir que suponen más o menos un 10% de nuestra facturación, de la facturación de las bodegas, y no cabe duda de que se va a ver afectada, se está viendo afectada ya. Nuestra esperanza es que dure poco, pero no lo podemos decir. Entonces, bueno, pues es un problema para nosotros. Na reunión do conselleiro coa Comisión Permanente do Consello Regulador da DEO Rías Baixas tamén se abordou a simplificación da tramitación da documentación das adegas, un proxecto, di o conselleiro, pioneiro. Queremos que Galicia, precisamente porque son bodegas pequenas na súa maioría, pois poida ser pioneira na configuración dun grupo de traballo co Ministerio para ter unha xanela única no que se refire á presentación das contabilidades que se teñen que presentar ante os diferentes organismos. Por outra banda, no marco da estrategia de dinamización das rexións do viño, o conselleiro destacou que se está a analizar o xeito de xerar dereitos para que se poidan seguir facendo plantacións de viñedo en Galicia, algo matizou que terá que facerse sempre da man dos consellos reguladores.